Bueno, boas tardes, casi boas noites, benvidos a todas e a todos a este último concerto ou evento musical deste ano 2024. Un evento moi especial porque, como ben acabo de decir, rematamos o ano e pensamos que, bueno, tanto onte como hoxe, unha moi boa forma de acabar o ano de disfrutar de música ao vivo, de música en directo. E hoxe contamos coa banda de música de Noia, coa nosa querida banda de música de Noia, que desde aquí lle queremos agradecer a súa presencia e disposición sempre que os chamamos. Hoxe tamén o coro Canta para Noia, que tamén, bueno, pues van a participar e que desde aquí pues agradecemos tamén a súa presencia e colaboración. E sobre todo a vosa presencia, sobre todo nestes 2 días, porque, bueno, aparte de disfrutar, estamos vendo que disfrutando da música tamén se pode colaborar, se pode botar unha man a cerca de 140 familias. Nos comentaba ahora Juan Carlos, o presidente de Cáritas Noia, que está aquí presente, e ao cal lle agradecemos tamén tanto a él como a Federico que estén aquí. Estamos falando de 140 familias en Noia que temos ao lado, nas nosas portas, 140 familias necesitadas do máis básico e que dependen boa parte da acción que fai Cáritas. Gracias por colaborar, por estar aquí, e agora nada, simplemente lle deixo paso á banda, ao coro, e vos desexo a todos unhas boas festas de Nadal e que rematemos ben o ano e que empecemos da mellor maneira posible. Gracias.